Imos coa información deportiva. O sétimo trofeo Pituza Sabín, Quenta Motores, a ría de Muros en Olla, acollerá o próximo 21 de agosto a regata que contará para o trofeo presidente Xunta de Galicia. A sétima edición do trofeo Pituza Sabín está a coller forma. A regata que se está a converter nun clásico na comarca conta este ano cun aliciente especial, xa que pasa a ser puntuable para o trofeo presidente Xunta de Galicia o Real Club Náutico de Porto Xín volve a encargarse da súa organización. A regata constará de tres probas nas dúas xornadas nas que se celebra cun percorrido costeiro e dous probas ao vento. A primeira xornada desenvolverase o sábado 21 de agosto. Ese día a frota largará amarras dende os Pantaláns do Real de Porto Sin para emprender un trazado costeiro dende o interior da Ría de Muros e Noia, con dúas alternativas dependendo do tamaño e capacidade bélica dos veleiros. A clase regata e cruceiro regata percorrerán case 40 millas náuticas, mentres que a de cruceiro será de 10 millas o domingo 22 de agosto disputarán seus percorridos de vento que chegarán a 6 e 8 millas. Isto dependerá das condicións do mar e o vento no interior da ría de Muros en Olla.